Imos coa información deportiva. Cespón será o punto de encontro da nova edición do Cross de Atletismo Barbantia. Hai un cento de corredores inscritos nesta proba na que se percorrerán 9 kilómetros. O Covid paralizou numerosas actividades en todos os ámbitos. Unha que se veu freada no Deportivo foi o Cross de Atletismo Barbantia, que este ano volve ao calendario de Boiro. A proba vivirá a súa quinta edición e nela correránse 9 kilómetros. A ubicación de saída e de chegada, que vai a ser no colexio de Cespón. Aí nas instalacións do colexio, temos unhas instalacións tamén bastante boas, a verdad que para facer o evento está moi ben. E bueno, seguimos. E o día da carreira, este domingo, 8 de xuño, a saída van a ser primeiro as categorías infantiles, ás 10 da mañán, e sobre as 11, máis ou menos, calculamos que pode salir a categoría senior, que é a que vai a completar os 9 kilómetros. As categorías dos infantiles empezan de 4 anos hasta os 17 anos. E de aí en diante sería a categoría senior. Ahora estamos máis ou menos un número de inscritos, estamos chegando aos 100, son poucos inscritos. Sempre foi unha proba que non tuvo moita incidencia de corredores. Sempre foi bastante baixa. Non sabemos por qué, a verdad, pero bueno, as carreiras de montaña non suelen atraer moito aos corredores. Pensan que é bastante dura, non é dura, repito, é unha carreira bastante media. Todos os nenos en categorías infantiles non pagan, van de balde, e a categoría de senior pois está en 8 euros a inscripción. As persoas que queiran participar poden anotarse ata 10 minutos antes de dar comezo á proba. Mañá sábado farase unha primeira entrega de dorsais. Aquí, aí nas aforas do concello, aí no pórtico de entrada, de 5 a 8 da tarde. E despois o mesmo día ata media hora antes da carreira. Contaremos con servicio de duchas no colexio, pois falamos aí co director do colexio, a través do concello, e, bueno, temos ali un pabellón para a xente que queira, pois, ao remate da proba, pois, darse unha duchiña, pois, aí temos. E, bueno, eso, habrá un avituallamento na proba, que estará ubicado na zona intermedia do circuito, que é aí, máis ou menos á altura do cementario de Boiro. E haberá un picoteo final para os participantes. Anima a xente a sumarse xa que se percorrerán zonas destacadas de Boiro. Pola zona que vamos aí de Cespón, Vilariño, A Boliña, Brión, son sitios moi chulos, a verdad. Quedounos un circuito, a pesar de que remodificamos un pouco, quedounos un circuito bastante moi bonito, a verdad. O concelleiro de Deportes de Boiro, Marcos Fajardo, agradeceu o labor de Barbantia Roda e tamén que recuperarán este cross. Definiu a proba de moi atractiva. Unha dificultade bastante media, onde se poden anotar distintos categorías, bueno, non hai que estar aí en plena forma física para poder facelo, evidentemente, é para persoas que practiquen deporte, non para calquera que empeza a correr, pero, bueno, sí que é unha carreira, pois, eu creo que dunha dificultade media. Transcurre por un entorno moi bonito, como ben dixo tamén antes Manolo, e, bueno, animar a toda a veciñanza, aos corredores que queiran participar, aos participantes que teñen hasta o último día para anotarse. O quinto Cross Atletismo Barbantia celébrase este domingo a partir das 10 da mañá en Cespón, Boiro.